que elaborou e que hoxe presenta o Partido Popular de Galicia para estas eleccións municipais, insisto, que adaptado, por suposto, a todas aquelas propostas que teñen que facer habilidades de todos os concellos e de todos os territorios provinciais, cunha premisa clara. Fundamental para nós é a campaña do traballo non só a Pedro Puig, sino a través de toda a xente, a moita xente que as eleccións municipais, e o que imos facer é o que así. Sinceramente, creemos que este programa electoral que hoxe vamos a presentar é unha proposta de contrato cos galegos e cos galegas. Aquí están nosas propostas e isto é o que queremos cumplir se conseguimos a victoria nos concellos galegos o día 22 de maio. Son 376 medidas con 4 eixos fundamentais referidos ao emprego, prioridade absoluta a hora de facer propostas neste programa electoral, referidos ao benestar social nos concellos, referidos á mellora da calidade de vida dos veciños e das veciñas dos 315 concellos e referidos tamén a propostas para mellorar a gobernanza local. Non son casuais os insultos que estamos coñecendo nas derradeiras datas: prefascista, neonazi, terrorista político, o propio presidente da Xunta. En fin, o que denotan claramente é un nerviosismo ante as expectativas electorais, é unha concepción que non me parece xusta do seu electorado, pensando que así va a mobilizar o electorado con insultos ao Partido Popular de Galicia. Nos, desde logo, o que vamos a facer é adicarnos a explicar as nosas propostas, 376 propostas que explicarán 315 candidatos e 315 candidaturas, e simplemente deixar esa reflexión en riba da mesa. Todos os insultos que se poidan escoitar de candidatos e de líderes, especialmente do Partido Socialista en Galicia durante esta campaña, responden, llevo que se saiba, o nerviosismo de quen ve unha desafección do seu electorado e de quen ve unha evidente disminución das súas expectativas electorais. Son dúas maneiras de afrontar unha campaña. Nós, desde logo, queremos facelo, o imos facer en positivo. Por eso presentamos este programa electoral e por eso queremos, durante estes 15 días, explicarlo, e canto máis o podamos facer mellor, porque estamos seguros de que será unha das garantías da victoria amplia que esperemos conseguir o 22 de maio.